Moi boas, Porrúa, que tal, como estamos? Bueno, antes de nada, felicidades por esta gran temporada que se está facendo. Esta fin de semana hai un encontro moi importante, pero antes de nada quería falar do encontro da semana pasada, que foi unha visita complicada, onde vos levaches esa victoria. Fálame un pouco como viches ti o encontro. Bueno, hola, buenas tardes. A verdade é que foi como diste, é unha visita moi complicada. Sabemos a situación do Barbadás bueno, creo que ao final fixemos un partido moi completo. Sí que é certo que ao principio na primeira parte costounos un pouco, porque bueno, eles tamén físicamente estaban enteiros, por así dicilo, pero bueno, creo que levamos o partido ao noso terreno, encontrámonos con un gol nunha transición. A verdade é que a segunda parte estuvo totalmente controlada de principio a fin. Sí que é certo que bueno, nos quedou un pouquiño a espiña de non poder cerrar o partido antes, pero bueno, co 0-2, desde que nos puxemos 0-2 o partido estaba moi controlado. É unha vitoria que fai que despois do empate do Gran Peña, pois que bueno, que volvamos á senda da vitoria, que era o máis importante. Falando un pouquiño xa deste fin de semana, visita outra vez complicada, Silva ven unha boa dinámica, un equipo que na súa casa faise grande, pero é un campo que se vos dá ben nos últimos anos. Como ves o encontro para este sábado? Sí, a verdade é que ven nunha dinámica. Sí que é certo que bueno, o Silva pois bueno, botou aí unha racha un pouco mala, pero bueno, ahora volve a estar, de feito, leva os mesmos puntos que nós neste 2025, levamos 11 os dous equipos, e bueno, parece un pouquiño unha fotocopia do inicio de liga da primeira volta, que tamén nos enfrontamos dous equipos que viñamos de non perder ningún partido, e saldouse con empate. É certo que é un campo que se nos dá relativamente, pois bueno, conseguimos sacar casi sempre algo positivo, pero bueno, sabemos que non vai ser nada fácil, pero vamos coa confianza de sacar os 3 puntos e bueno, adiantar o partido sábado, pois poder colocarnos arriba xa de primeiros, que sería un paso moi grande, porque bueno, ao final queiras que non metes presión aos rivales. Xa falando un pouquiño do que ven a ser a temporada, estáse a cumprir unha temporada histórica, xa é un ano histórico, pero a temporada está acompañando tamén cos resultados. Como estás vendo ti? Porque a día de hoxe xa pasado a mitad da tempada, o equipo está a un punto do líder, o de Racing Villalbés tampouco están fallando, pero nas últimas jornadas non están tendo os puntos que eles quixeran, unha liga moi igualada. Sí, a verdade é que bueno, creo que nadie esperaba dentro do clube, nin afición, nin xogadores, pois estar nesta situación a estas alturas, pero sí que é certo que bueno, se ves o equipo que temos, o grupo que temos, o cuerpo técnico que hai, a afición como está apoiando, pois é todo máis fácil de que as cousas estén saindo como están saindo. Como diste, ao final hai transatlánticos nesta categoría, Arousa que bueno, que non está de momento ao seu nivel, o de Ourense, Villalbés, pero bueno, creo que somos un equipo que vai estar hasta o final peleando por todo. Creo que así o estamos demostrando en cada partido, temos que seguir así. Importantísimo gañar este fin de semana no campo do Silva, porque é un campo moi complicado, serían 6 de 6 fora da casa, e faría que bueno, que despois ca afición o fin de semana que ven, pois bueno, que poidamos conseguir tamén os 3 puntos e ir partido a partido. Parece un dito moi recurrente, pero é así, quedan 14 xornadas e non podemos mirar máis alá. Mentres sigamos nesta línea, pois creo que vamos a chegar aos partidos vitais con opcións de todo. É o que diste, 14 partidos, 14 finales, 14 encontros xa independentemente desto, onde cada encontro unha final, e sobre todo os encontros contra os equipos que están arriba, que a día de hoxe, se houbera empate de puntos a final de tempada, o gol a verás non sería favorgoso. Sí, pero bueno, eu incluso falando cos compañeiros son dos que pensa que estamos facendo unha liga moi boa, no sentido de que prácticamente non nos deixamos puntos contra os equipos que están debaixo nosa, que eso ao final é o que che dá ao final poder ganar unha liga ou poder meterte nun playoff ou tal. Que che vai dar eso? Que se sigues así hasta que cheguen os partidos teóricamente vitais de momento, que son os equipos que están en playoff, que poidas
pelear por todo e o golaveraje que tiñas ao mellor perdido, pois ao mellor, se sigues nesta línea, pois ao mellor podelo recuperar. Bueno, o primeiro objetivo da tempada está conseguido, que era salvarse, xa casi matemáticamente probable. Me imagino que parte da presión xa está quitada, pero quero que me fales agora do tema da afición, a afición no campo, xogar de local, porque sí que estou repetindo en todas as rondas de prensa, pero é tan importante a afición para vos? Sí, é super, para nós é super importante. Ao final, ver o municipal cheo cada 15 días, pois fai que nós ao final demos ese plus, e que é certo que ao mellor na casa somos o mellor visitante, pero ao mellor na casa non estamos tendo resultados deseados, pero bueno, tamén é verdade que os equipos que pasaron por aquí son o que falábamos antes, xa pasou o Ourense, pasou o Arosa, pasou a Sarriana, pasaron equipos moi importantes, pero para nós é super importante a xente que veña, que siga vindo ao municipal, e que se poden ir fora, pois que tamén veñan a animarnos, porque creo que o equipo está sobrepasando todas as expectativas que tiñamos a principio de tempada, e que vai ser así daqui ao final de temporada. Listo, gracias. Gracias.